Nun acto reivindicativo celebrado esta mañá na rotonda de Xarás, en Ribeira, o Bloque Nacionalista Galego da Barbanza pediu a rebaixa inmediata nas peaxes da P9. O acto forma parte da campaña Basta da aldraxe a Galiza, que a formación está a desenvolver a nivel autonómico, para reclamarlle ao Goberno do Estado a aplicación da bonificación do 100% na autoestrada, tal e como se acordou no acordo de investidura asinado polo Goberno cos nacionalistas. Nese acordo figuraba claramente que esta legislatura tiña que ser a legislatura da supresión das peaxes da AP9 en Galiza. Pois ben, estamos a ver que non só non se está levando a cabo ese acordo, sino que incluso o que está incluído nos orzamentos para o 2021, grazas precisamente a ese acordo co BNG, pois non se está a executar ca celeridade que se debera. É unha vía fundamental para a nosa economía, tanto para o que sería o traxecto norte cara a Santiago, Coruña, como cara ao sur, Vigo e a zona portuguesa, e a aldraxe que supón o uso de peaxes na AP9, desde logo é algo que ten que preocuparnos tamén desde a comarca. Desde o Bloque estamos tremendamente preocupados por esa situación e desexamos que canto antes se supriman esas peaxes inxustas para o noso país e que deben ser suprimidas. Dende o BNG fan unha chamada á veciñanza da comarca a participar na caravana prevista para este próximo domingo en Santiago para reclamarlle ao Goberno Central que cumpra co pactado. Convidar a todos os barbanzáns a sumarse o próximo domingo ás 11 da mañá no Estadio de San Lázaro a unha caravana de coches que percorrerá Santiago tamén con esta mesma reivindicación, na línea da que xa se fixo a semana pasada na Coruña e que vai ter continuidade no ámbito de outras cidades galegas.